anos de institución. Cantigas e garinos, o que decimos, canta Galicia. Logo volve coa foliada de Santiago, esa dos cabaliños de pedra polo río abaixo, polo Sar abaixo. Polo Sar abaixo. Bueno, sentamos, veña, empeza a clase. Porque comeza a clase, boas noites. Boa noite, señor director. Aplauso para Anxo González Guerra. Boa noite, Trisha. Boa noite, queridos alumnos. Quen me trae Temos hoxe así de alumnado? un alumnado moi novo. especial, porque ademais é moi recanteiro. Sí. Déxame comezar, Galloso, Por favor, presentando por favor, a Trisha. gañadora de recantos, Ara Nieto. Agora do pasada edición, número de hai uns meses ainda. Como non, temos a Miki, padriño desta temporada, Laura Ñón, a nosa querido xurado, e Diego Méndez, tamén outro dos padriños. Decir que hoxe Laura vai estar acompañada por Toñito de Poi e por Camela, no xurado de recanto, que vai estar todo moi ben. Un xurado interesante. Bueno, vamos alá, veña, Anxo. Pois, boa noite. Estamos hoxe no día de San Martiño, porque novembro, bendito mes, empeza con todos os santos e remata co Santo Andrés. É o mes de novembro, tamén é o mes de Santos, tamén é o mes de San Martiño, que é hoxe, e hai un chisquiño que dixo aquí na televisión a Esther, digo xo eu, que tamén se pode dicir Martín. Martín ou Martiño, que son as dúas correctas. Pero a min gustame máis Martiño, porque xa usou Curros Enríquez na Virxe do Cristal, e ademais Martiño rima moi ben con todas as palabras acabadas en iño para os refráns, porque hai moitos refráns de San Martiño. E se me permite, señor director, pido a axuda de Trisha para que co seu xeito nos vaya dicindo refráns antes das palabras. Atención. Pois imos aló, entón. Aí va polo San Martín. Para quen a primeira pregunta, profe? E para Laura, a primeira. A ver, digan. Pois imos aló. Polo San Martiño, peón so camiño. Polo San Amaro, peón so fallado. E pola Santa Olalla, peóns a borralla. Moi ben. Ben. Justamente, Era unha pista. un dos nomes que ten Unha pista. peón Era é unha pista. Buxaina. Acaban de cantar Buxaina. Sí, a un xaina. É Buxaina porque se fai de buxo. E tamén se lle chama bailarete porque baila. Sí, moi bonito. Claro, miren, dixo ela que hoxe se sacan os camiños e logo o 15 de xaneiro, que é o Santo Amaro, levanse pro fallado. Claro. E uns días despois, o 12 de febreiro, que xa a Santa, é cando se fan borralla, cando se queiman. Hai que queimar, xa, Claro. acabou o conto. Pero falando de xoguetes e de xogar, eu creo que a primeira palabra A ver, vai vamos ser para sempre para Laura. Correcto. Eu creo A que ver, a é ver. faciliña, a ver Moi se ben. lle soa ou non. É un xoguete, é un xoguete. A ver que palabra nos poñen, a ver. A ver Miramos que para a pantalla. se cadra soa, lle mire, unha carrincha é un xoguete de nenos. Pode ser un pequeno carro feito de madeira ou así, cando se xoga cos nabos, ou é un aro, unha roda que se move cun guiador. Que lle parece a vostede? A min, xa polo xeito que ten de carrincha, diría un carro cativo feito de... Claro, non. eu tamén. Ai, Vaya Lauriña, por Dios, pois non. hombre. No, Bueno, Non, aínda que pareza un carro. E logo como- Mire, eu creo que podíamos traer aquí unha carrincha que fixo Ai, o a meu ver, irmán quero José ver a Manuel dos carrincha. Pareñas, A ver como é a Para para carrincha. que vexa a xente como é unha carrincha co seu Alda, guiador. Isto, pero isto, Non, vostede, pero vostede. este é o aro, Ten que ser un novo. pero este é o aro de toda a Un novo. vida. Sí. É o aro de É o toda a aro de vida que toda a entre vida. as áreas Veña, chamamos Dan. carrincha. Non hai Bueno, xeito, aí bueno. non hai xeito. Seguro que o señor Un Galloso, aplauso para el Dan. seguro que o señor Galloso, Viva moi ben. Sin corredoira, Non é a primeira vez, Esta é unha carrincha. non é a primeira vez que move a carrincha o aro. A primeira vez sae ben, e depois xa nunca máis. Xa nunca máis. Pois Bueno, sei isto- que isto é unha carrincha. Claro, reciclado, Sabe que- isto é a asa dunha caldeira, Claro. se lle a volta faz unha carrincha. O sea, E carrincha este isto. é o guiador. Vale, vale. Pois eu chamei aro Guiador, toda a Santa guiador, Helena. porque a guía... Sí, Manolo, que é o meu cumán, que está ali en Cabanes, en Lugo, era o aro de toda a vida que xogamos te máis eu. Pero bueno, ahora chamalle carrincha, claro. Moi ben, pois teñemos aquí a carrincha. Moi ben a carrincha. Como en galego temos tantas palabras para as cousas, para xogar, temos moitas palabras, decimos brincar, decimos rebrincar, decimos rebuldar, decimos, que sei eu, moitas palabras. Ali en Trasar, por exemplo, para rebrincar os nenos tiñamos un xogo que era capar grilos.
Capar grilos. Hai unha navalla en portugués que se chama bonito non era, capagrilos, por algo será. E cando un neno nos estorba e queremos cavarche, decimos, ya anda, vai capar o grilo. E saben que unha grila pode chegar a poñer 6.000 ovos no ano. Mal contado. E que ademais os que cantan son os grilos, pero non cantan, realmente son os peliños que teñen nas alas que os xuntan uns cos outros e fan ese típico ruído. Tremendo. Pero ben, Moi ben. o que teño eu claro é que o xogo de capar grilos non yo vou aprender ao meu neto Alén. Casi mellor que non. Verdade. Casi mellor que non. Bueno, Diego, pregunta para ti, atención. Antes o refranciño que nos Exacto. vai contar Correcto. Grisa. Este refrán vai lle gustar a Diego. Despois do San Martiño, deixa a auga e bebe o viño. Ah, sí, sí, sí. Diego, xa ves. Claro, Mires, xa o decía eu. como Claro. se enfría o tempo, arrefía antes do cambio climático, arrefiaba o tempo, pois xa deixamos de beber auga e pasamos a beber o viño. E deso vai ir a seguinte palabra, porque este ano foi un ano de seca. Sí. E houve que buscar auga e buscar pozos. Deso vai a seguinte palabra que nos vai contar Diego. a Diego. A Diego. A Diego. A ver, Diego, A presta Diego, atención a á pizarra. É unha palabra que igual non lle soa moito, Diego, pero existir a ver. existe ben nos dicionarios. Veña, a ver logo. Rabdomancia. Por moito non me sona, non? Rabdomancia pode ser teño nin idea. buscar a auga cun péndulo ou cunha variña Sí. de salgueiro, ou pode ser adiviñar cando vai chover segundo os ventos. Non teño nin idea. Pito, pito, jorjorito. Claro, pois podía ser a primeira. Buscar agua. Buscar a auga e pode ser que pode ser que porque Rabdomancia. os casteláns din zaorí. Zaorí. E nós decimos rabdomante, que é o que ten a ciencia da radioestesia. O José Manuel, o que fixo esta carrincha, colle o péndulo e sabe a profundidade, a cantidade e o sitio onde está a auga. Que me dis? Porque teñen esa ciencia. Hai sitio que lles chaman bedoiro, porque bedoiro é máis ben así unha especie de mago ou adiviño. E hai xente que di que eso de buscar a auga Que non é que non, eso é científico, medio unha bruxaría. atrapallada. Bueno, pues non. Non, porque No, un dos mellores buscadores de auga que coñecín era un cura, o Casuxeto. Así que de bruxaría nada. No, bruxería non tiña. No. Non. Ben, pois sigamos Sigamos con con terceira outro refrán. pregunta. Outro refrán. Imos co terceiro refrán. Terceiro refrán. Polo San Martiño, mata o porco e proba o viño. Claro, Este é xa para mí. arrefriou o tempo, matamos o porco, probamos o viño, e dos porcos vai agora para mí que é a seguinte pregunta. Eu creo que esta sabe, A ver, eu A de ver. porcos... Había porcos na Chega, súa no, casa... o de- Pois mira, a miña abuela sí que criaba. Mira, fozar. Pois entón a palabra é fozar. A ver. Que pode ser escarbar o porco co fociño, Sí. ou pode ser ese berrar que teñen os porcos típicos. Bueno, eu teño claro. Escarbar, escarbar, escarbar. Escarbar co Sí, fociño, claro. Fozar, Andas fociño. fozando, sí. Andas fozando no millo. ¿no? E os porcos, como fozan, sobre todo os da ceba, para que non destrúan o sitio, hai que ferralos. Ferralos é poñerlles un ferro, un aramio no fociño. E meu pai, que era moi mañoso, era capaz el só de ferrar o porco máis grande e feroz. Do seguinte xeito, collía unha corda e facíalle un lazo nos dentes. Entón tiraba, e ao turrar o porco automáticamente turra para atrás. Entón tú turras para diante e el para atrás, atas a corda nun gancho e xa tes o porco inmobilizado, porque xa tira porque para el atrás. mira que habilidoso. Entón el operaba, e cando acababa de operar, soltaba e punto. Ah, que ben. Mira que habilidoso. Porque ademais os porcos xa saben que nas casas non se tira nada, sobre todo a comida. O que non vai para o can, para que vai? Para os porcos. Por eso unha vez que fun comer á casa da señora Manuela, que era moi boa niña, para que comese, decíame: anda, come, burriño, come, que total vai para os porcos. E se non me quedaba claro, engadía o marido: come sen vergonza, come. Claro, ese é un dito Moi galego. moi habitual. Moi habitual. Come total aí pos cochos. Bueno, e que última pregunta, vamos coa Iso, gañadora, non? imos A ver, o refrán. co cuarto refrán. As castañas que despois de San Martiño quedan no souto son do moucho. Xustamente.
non podíamos pasar o día de hoxe sen falar do magosto e das castañas, que era o alimento máis importante antes de chegar ás patacas. Sin dúbida, sí. Era co que se pasaba o inverno. E de castañas vai a pregunta para a Ara, que tamén canta. Bueno, A ver, aquí a no gañadora lugar canta ben todo o mundo, excepto eu e non sei se Julito se canta ben Julito. Mira, aí te sei na pizarra. A ver a palabra. Amosegar. Soalle a palabra. Non a escoitei na miña vida. Non escoito. Pois mire, de castaña se pode ser secar as castañas para que se conserven moito tempo, cousa que se facía, ou ben pode ser cortar a castaña para que non estoupe, porque se non a cortamos un pouquiño fai plaf cando se ase. Bueno, pois a verdad, como nunca escoitei, vou a enlazar un pouco por segar, que é cortar a erva, entonces vou decir que é a de cortar. Non sei se vou encamiñada. Empeza ben o curso, porque o ben. Aplicou aí unha lógica. Sí. E é certo, Sí, está ben, É curioso que para esta cousa, que só iso, teñamos bastantes palabras e todas empezan por A. Por exemplo, pois que se llevou a dentar, a mordicar, a nozcar, a mozcar, a taniscar, todas son eso, a mosegar, cortar a castaña. Mira. Canto sabe o profe, Mire, había unha vez ali un patrucio, vostede sabe o que é un patrucio, Trisha? Un patrucio. Un patrucio. Un pato. Pois mire, Non sei, un patrucio é o vello da casa cando é querido e respetado, cando é un caga sentencias, as cae así nas casas que todos saben. Pois había ali na Barrela, no café do señor Antonio, un patrucio que estaba falando e decía, noces e castañas non as comes, non as apañas, recoiro. E claro, hai que apañalas, por iso na Cervela tiñamos un xogo que era un neno decía, como te chamas? E outro decíalle, come castañas, eu as cago e ti as apañas. Ese é un verso... E de apelido? Cantas veces non te hemos dicho. Xa para rematar, señor director, ali levaronme unha vez a Rubián de Baixo a ver os monicreques do Barriga Verde. Só me acorda como era o sitio e que ao acabar saía o señor e decía, morreu o demo, acabouse a peseta. Así que acabouse a peseta. Pois nada, morreu o demo, acabou a peseta. Acordeime do profesor Mandianes que nos dicía que facerlle ese corte as castañas era motexar. Tamén, motexar as castañas, por lo menos ali pola zona. Sí. De... Hai unha morea de nomes. Saúdo para Manuel Mandianes. Querida Ara Nieto, ti gañaches, bueno, gran alumna do profesor Anxo Guerra, Pois pero moi fácil, ahora sí. tocache cantar. Por favor, que Voume se para la Principal, así que vai colocarte ali con teus amigos, compañeros e compañeras. Querido Anxo, dalle un saúdo a Aldán, Da toda e a toda a familia, claro está. Vámonos a